Teño a miña dereita a miña compañeira do IES de Mugardos, Covadonga Rodríguez Moldes Rei, que era directora do centro cando eu cheguei ali e foi durante moitos máis anos. E é unha desas persoas que eu diría unha Leonardo, non? Unha humanista neste caso, unha persoa involucrada a tope coa educación, coa compensación de desigualdades, coa igualdade de xénero, e con tantas e tantas outras cousas, pero como isto non é un discurso de xubilación nin ninguna de todas esas cousas. Casi. Sabía. Pois entón non vos vou falar diso. Falareivos de como ela, por suposto, directora, pero adalid da biblioteca, membro do equipo de biblioteca e participante no club de lectura, poñía toda a ilusión, todas as ganas e todo o entusiasmo todos os días do ano, por igual. E conseguía que nos familiarizáramos, para os que somos de letras, como a min, o de letras vai así con pares de comillas varias, pois con cousas como Alfombra de Sierpinski, con toda naturalidade, ou Esopías, ou esas outras cousas que a min en principio non me decían nada. E probablemente non me dirían nada se non tivera visto tantas veces os alumnos facer campeonato de polinomios. Teríades que ver como estaban aqueles recreos abarrotados de xente xogando os polinomios, os maiores titorizando os pequenos, ou facendo concursos de fotografía, das matemáticas das que estamos rodeados, etc. Sei que teño un montón de cousas interesantes para contar e entón xa vai falar ela por si soa. Estivemos repartindo por aí unha cuartilla onde tedes as ligazóns de cousas das que ela vai explicar. Os que non están ali encima, se se pode achegar alguén, vea, por exemplo. Claro, porque ainda non entrarades todos. Ben, e a beira de Covadonga? Sí, igual é máis práctico. A beira de Covadonga está no Elia Iglesias, que ven do CPI Cabo da Area, da Area, non de Area, hai unha errata aí no programa, de Laxe, a quen non tiña gusto de coñecer ata hai uns minutos. Si sei que son un centro moi vivo e obviamente por iso está aquí para falar da biblioteca como corazón dinamizador do centro. Participan nese interesante programa de Radio na Biblio, pero tamén fan moitísimas outras cousas, como un uso e difusión do Kamishibai ou charlas, presentacións de libros, teñen programa de voluntariado, etc. Bueno, calquera das dúas teñen moitas cousas que contar, así que abrevio e deixolle esa palabra. Moitas grazas, antes de nada, por aceptar o convite. Grazas a ti, Xeris. Bueno, comezo eu, sí, por orden deso. Eu aquí síntome rara, porque estou acostumbrada aos foros de matemáticas, pero bueno, vou poñer toda a miña ilusión neste relatorio, neste pequeno relatorio. Eu vou falar da historia dun amor real entre a biblioteca do centro e o departamento de matemáticas. Eu son a xefa do departamento de matemáticas e coa biblioteca sempre estiven rondando arredor, non formaba parte do equipo de biblioteca, que iba, aceptaronme hai 2 anos solamente. Estou no meu segundo ano no equipo de biblioteca. Falarei dos beneficios da convivencia destes dous entes e unha reflexión final. Bueno, pois eso, que eu sempre andiven arredor da biblioteca, sempre, pero dame a sensación de que non é habitual de que nos equipos de biblioteca existan profesores e profesoras de matemáticas. Dame a sensación, ainda que Noelia me está contando que no seu centro hai 2, pero non é o que eu percibo. Apunto 3 posibles causas que me gustaría, se houbera tempo, ou simplemente para reflexionar. Digo eu que o profesorado de matemáticas en xeral parece non estar interesado en formar parte dos equipos de bibliotecas. É posible que teñades algunha idea sobre isto ou non. Pode ser que o profesorado de matemáticas xeralmente ten horario completo, e deso dou fe, que lle impide formar parte dos equipos de bibliotecas. E apunto tamén
que os equipos de bibliotecas non teñen especial interese en incorporar ao profesorado de matemáticas, pode que aquí este equivocada. Pero o amor pode darse, e quero contar os beneficios dese amor e as oportunidades que se lle abren ao alumnado do centro cando funcionan eses dous estamentos pois unidos. Ben, vou poñer algunha imaxe da aula de matemáticas do instituto, porque no Instituto de Matemáticas temos, dende hai moitos anos, a partir de segundo de ESO, aula materia. Ata segundo de ESO non. Entón, temos unha única aula para terceiro, cuarto e bacharelato. Unha única aula. Pero temos garantizado impartir polo menos 2 horas, 2-3, con cada grupo. Entón, a aula, temos o material que necesitamos. Este é un aspecto da aula desta semana. Aquí está a aula. Xa digo, quizá non é suficiente, pero unha aula, pero quería falar a todos desta proposta que solamente lle vexo beneficios tanto para profesorado como para o alumnado. Gustaríame que pensarades nesta proposta que se pode levar a cabo. Realmente permite traballar nun contexto cómodo. Esta é da aula de matemáticas, hai libros de poesía, hai un libro de Omar Khayyam, que era un matemático e poeta. Temos traballos feitos por alumnos, como este da Divina Proporción, donde hai un caligrama cunha poesía de Rafael Alberti. Aínda que parezca que non, aquí traballaron bastantes alumnos pequenos, de primeiro e segundo de ESO, con Rosy, te acordas? Vale. Hai cadros, imaxes, cadros como este das árbores, que é dun pintor que se chama Tobias Rabá, que solamente utiliza cifras para pintar. Hai o cadro Cascada de Escher, cousas que non parecen ter demasiada relación coas matemáticas. Fotografía matemática, á dereita, como a serie Integral dun compañeiro de historia, fotografías dun compañeiro de historia, integral doble, integral curvilínea. Aí arriba o tren da memoria, e todo presidido polo cadro de Rafael Academia de Atenas, onde, aparte de matemáticos importantes como Pitágoras, Euclides e tamén Hipatía, unha muller, pois están os filósofos sobre os que está construído todo o noso saber. Bueno, o Departamento de Matemáticas, decía, é moi activo, falaba Xelo, hai moitas actividades. Aquí están no Campeonato de Polinomios, unha actividade que se fai nos recreos, todos os recreos, nos recreos. Se montan cúpulas, se montan omnipoliedros, alfombra de Sierpinski, pero non queda atrás o equipo de biblioteca. Isto é a semana pasada, ou hai 2 semanas, como estaríades a maioría de vós, supoño, facendo traballos na biblioteca. Aquí están sempre facendo os traballos todos xuntos. Total, que era evidente que tanto o Departamento de Matemáticas como a biblioteca tiñamos unha forma de traballar conxunta, e así xorde o amor, sin malos rollos, porque non estamos suxeitos a horarios nin temos que controlar nada. É unha cousa voluntaria, e como é voluntaria, pois vai todo ben. Entón, decidimos, vou vos contar algunhas das cousas que facemos no Instituto, Biblioteca e Departamento de Matemáticas. 2 cousas. Unha delas, o Open Matemático. Open Matemático é un concurso de resolución de problemas que está organizado polo colectivo Frontera. Está organizado polo colectivo Frontera, que é un colectivo que ten a base no Instituto de Requena. No papeliño eso veñen algúns datos. Consiste nun concurso de 6 xornadas de resolución de problemas. Está no mes de xaneiro e no mes de febreiro.
Entón, durante ese tempo se propoñen problemas, é un open, son problemas abertos, tanto valen para primeiro de ESO como para segundo de bacharelato como para profesores e profesoras, dá igual. Que dificultad ten este concurso? Pois que hai que leválo todo a través de correo electrónico e moi exixente de traballo. Se alguén quere poñerse en contacto, pois por aí está a páxina web. Cada ano o Open adícase a un tema, matemáticas de laberintos, matemáticas cos ollos, criptografía, acrobacia en matemáticas, criptografía. Adícase a unha cuestión. O ano pasado foi a gastronomía e matemáticas. Os problemas son puntuados de 0 ou 2 puntos. 2 puntos solos e vai ben de todo, senón 0 puntos. Hai que mandar as clasificacións e ao final xúntanse de toda España sobre 1.600, 1.700 e cada un pode facer o seguimento aí. Pero ademais, dende a organización, mándannos unha folla matemática, sempre con ideas sobre o tema que estamos tratando. Entón, podemos ter para ler interesantes aspectos do tema que se trata. E ademais, mandan para montar unha exposición. Estos son algúns dos problemas que poñen. Os rapaces teñen os problemas unha semana e os mandan. Pode que copien, que fagan o que queiran. Ao final, a última é unha xornada presencial. O que estades vendo aí á dereita, pois que 3 números faltan aí. Bueno, é un reto, que 3 números faltan aí se lle queredes sacar unha foto e descubrir que 3 números faltan aí. A mí non me pareceu fácil, a moitos nenos pareceulle moito máis fácil, pero non é. Hai problemas curiosos como este que se trataría con estes elementos de atopar o centro dese vaso, sin doblar, como localizar o centro do plato. Este xa é un problema que parece de xeometría, desos que xa parecen non gustar, pero hai 2 medidas, 2 segmentos e un ángulo, e trataríase de ver canto vale o segmento EF, pero o poño aquí porque este sería un dos premios de beleza, unha persoa, unha alumna neste caso, que dou unha resposta moi clara, usando simetrías, sin necesidade de ter coñecementos especiais. Isto debeu levar un punto de beleza. Foi especialmente bonito o ano que o Open adicouse á poesía visual e matemáticas. Este ano, xa digo, foi especialmente interesante porque a poesía visual supón un reto que fai que todo o mundo teña que poñer en marcha certa sagacidade para comprender, para descubrir o que hai verdadeiros expertos en poesía visual, non sei, claro, seguro que coñeceredes a Chema Madoz. Bueno, pois hai moitas propostas deste tipo. Este ano a exposición constaba de 60 paneis. Realmente foi atractiva. Esta era Striptease, así. Este de corazón. Son interesantes. Sí que fan despertar esa sagacidade entre o alumnado. Este é dun colectivo galego que o Centro Corporación Semiótica Galega fan moitos, non sei quenes serán, aquí a O de Newton caeu. Bueno, aquí hai este de Chema Madoz. Pero é que esta exposición podese descargar, se se queren, a 4, poñer logo en A3. Por eso aquí está esta dirección que aparece nese papeliño, por si queredes descargala, se vos apetece. Porque sí que é un reto atractivo o tema de poesía visual. Non é especialmente de matemáticas, pero bueno, podía ser. Agora quero comentarvos a outra actividade. Vou rápido, igual me paso de rapidez, falar do Día de Pi. O Pi Day
aínda que en España non escribimos o 14 de marzo, non escribimos 3,14, pois en todo o mundo se celebra o día 14 de marzo o Día de Pi. Pero celébrase con moitísima forza. Si vades a Estados Unidos, pois empezades a ver pastéis, de todo, de todo. Cada vez máis. Bueno, pois en España hai 2 anos, a Real Sociedade Matemática Española pois xa creou unha páxina web especial que está aí, pidei.es, para coordinar as actividades do Día de Pi. Entón, cada vez está entrando con máis forza. Que podíamos facer co Día de Pi? Eu sempre pensei en facer unha cenefa con cifras de pi. Pero non sabía como, pero as miñas amigas da biblioteca souberon enseguida como. Diseñaron, dixeron como, e logo xa nós actuamos, e os nenos, cando había un tempo libre, alguén poñía un número, que estaba todo na biblioteca, e así conseguimos poñer a cenefa. Elas tamén crearon esta canción. Igual non a poñemos toda. Este vídeo tamén. Déjame pensarte que non me consigo outros decimais que me levan ata o infinito. Non cabe na miña cabeza esta serie que en 3,14 comeza. Sospeito que si irracional que busco a razón para comprenderte. Eso penso en ti, eso penso en ti, eso penso en ti, eso penso en ti. Ben, paramos e seguimos. Debo decirlle a que se cale e seguimos. Bueno, tamén fixeron xeroglíficos, a música de Pi con cifras, isto dende a biblioteca. Logo pasamos a outra actividade. Hai cando se escribe un poema de tal xeito que as cifras de Pi son sustituídas por palabras que teñen tantas letras como indica a cifra 3, 14, 15, 16, pois se ten o que se chama unha esopía ou máis modernamente pituí. Estos son famosos, pero nós fixemos o concurso de pituí. Antes facíamos de esopías. Isto sí que pode facerse en calquera biblioteca porque lles gusta moito aos rapaces. Este é o esquelete que hai que cubrir, non hai que chegar ao final. Quería enseñarvos algunha do ano pasado, que é preciosa. Aquí pon Ana, a gran e única portadora do máxico colar das 4 familias poderosas, lembrou, de contado, que un dos parentes tiña oculto un elixir novo que fai milagres. Realmente precioso, todo un microrrelato, segundo de eso. Xan é dono e senor dominante de un Madún, reino con pouca armonía. Esperaban ataques poderosos por un rei mesquiño, pero seguro de atacar unha vez cun exército un pouco violentos, non? Pero de moito tempo pois xa temos outros. Aquí, por exemplo, esta primeira, paz e amor e lucha universal de muchos seres que están apagados esperando cometas luminosos con su luz cegadora. É un reto facelo, porque hai que buscar palabras. Ou este primeiro de arriba, mar e ríos e risas alumiñan as terras nosas. Que sorte sentirme orgullosa sempre, disfrutar seu son, fermoso, viva Galiza. Vale. Este concurso é moi interesante. Antes era seguido por Educa Barrié, pero isto pechou e nada. E a última actividade que quería mostrar é un campeonato de Pi Memoria. Pode parecer unha tontería lembrar cifras de Pi, pero estaba feito
estaba dentro dun proxecto de aprender técnicas de memorización. En concreto, a técnica que buscamos é a técnica Loki, que está aquí, pero creo que xa non me dá tempo a poñer o vídeo. Vamos deixalo, porque non me vai dar tempo a poñer o vídeo que se creou os rapaces de segundo de bacharelato, pois ilustraron aos demais sobre esta técnica que basease en montarse unha historia a base de imaxes. Por exemplo, se eu vexo un ollos, ou me imagino uns ollos, ese sería o número 8. Entón, buscando o número pi, pois un montase a súa propia historia. Así que fixemos o concurso de pi memoria. E vos sorprendería saber cantas cifras lembrou a persoa gañadora. 2 persoas gañadoras fixemos empate. Esta primeira persoa, que era unha profesora, levaba máis de 200, cometeu un erro, desquitaba puntos e sacou 185 puntos. Tiña máis de 200 cifras recordadas. Pero había un rapaz de terceiro deso que tiña 155 sin ningún erro. E o segundo premio era 75 e o terceiro premio 70, pero eu mesma cheguei a 34. Cando non pasaba de 3, 14, 15, 9. 2. Aí parábame, pero cheguei a 34 usando este método. Todos os premios... Método Loki. Loki, aquí hai un enlace. Non sei se teño algo no papel. Igual non. Ven o enlace, vale? Está por atrás, sí. Na gala do número pi, pois xa se presentaron todo, aí se contou cousas de pi, as nenas prepararon quen era pi, relación, moitas cousas de pi, pero deixamos para outros anos. Se entregaron os premios. A reflexión final é a seguinte. Despois de moitos anos de profesión, acudín a foros de estudio como estes. Un deles marcoume moito. Era un foro sobre calidade. E aí, en realidade, era calidade en matemáticas, e analizando os datos da avaliación diagnóstica que se facía en segundo de ESO. E logo, lendo máis cousas, hai algo sorprendente. A calidade dun centro non ven dada nin pola ratio de alumnos por aula. Eso non influe nos resultados dun centro. Nin pola procedencia do alumnado. Un pouquiño, pero casi nada, polos recursos económicos que se empreguen. O que en realidad define a calidade dun centro é a capacidade do claustro, do profesorado, para traballar en proxectos comúns. Proxectos comúns. Eso sí que define a calidade dun centro. Repercute en todo. Está claro que a biblioteca, neste caso, ten que propiciar ese intercambio de ideas con fins común. Hai que tratar de superar divisións impostas como letras, ciencias. Eso hai que superalo. A biblioteca xoga un papel importante e se é unha biblioteca, moito mellor. Nada máis. Logo decía antes Xosé Mariño, que escasa a mirada que solamente ve a beleza dunha flor no sentido de estética, que o coñecemento científico podía aportar ademais emoción, profundidade, intensidade. Aí seguimos. Boas tardes. Antes de nada, quixera agradecer á Asesoría de Bibliotecas que me invitara, nos invitara. Eu estou aquí como, digamos, representante do equipo da biblioteca do meu centro. Son profesora de lingua castelá e literatura e de 2 materias na sección plurilingüe que teñen que ver con teatro.
pero xa digo, estou aquí como representante dese maravilloso equipo de biblioteca. O meu centro é un CPI moi pequeniño, na costa, en Laxe. Trouxen aquí un vídeo destes maravillosos de Google Earth que nos sitúa aí no mapa. E temos como dous edificios, realmente non convivimos exactamente cos de primaria. Nun lado temos un edificio de primaria, no outro de secundaria, e temos moi pouquiño alumnado. Claro, isto está en consonancia con todo o que está pasando no rural galego, non? Que cada vez vaise perdendo máis poboación, e na Costa da Morte isto está pasando moito, non? E, bueno, aí está o noso centro. Claro, que digamos, haxa pouco alumnado facilita moitas dinámicas de traballo, aínda que, bueno, resultoume moi inspirador agora a reflexión última de Covadonga, non? Que a calidade dun centro non se mide tanto polo número de alumnado, pola ratio, que sexa cativa, que sexa máis amplia, senón por, bueno, eu interpreto como polas ganas de traballar do claustro, non? Estou totalmente de acordo. Pero sí que a verdade é que ter menos alumnada, menos ratio, ás veces facilita certas dinámicas de traballo, non? E como aspectos negativos de ter pouco alumnado, eu teño que dicir que dentro do ámbito da biblioteca, claro, nós ás veces vémonos forzados a ter que buscar certas iniciativas fora, porque claro, chegar ata a Laxe, ata o noso centro, non é fácil, non é como se estuveramos no medio de Santiago ou da Coruña, que sempre teríamos máis, bueno, de calquera núcleo urbano, non? Teríamos máis facilidades para que viñeran escritores, en fin, persoeiros de todo tipo. Por eso tiramos moi a miúdo de programas do Ministerio, como os encontros literarios ou porque ler os clásicos, etc., que nos axudan a traer xente ao noso centro e a dinámica, digamos, a dinamización da biblioteca. Bueno, este sería o exterior da sala de lectura de secundaria, porque temos dúas salas de lectura, unha dentro do edificio de primaria e outra no edificio de secundaria, malia que somos a mesma biblioteca. Entón, para que vexades un pouco o exterior, estamos aí nun enclave en plena playa do Cabo da Area, de Laxe, temos aí unhas vistas privilexiadas. Esta sería a sala de lectura de secundaria e esta a sala de lectura de primaria, que como vedes está aí decorada con todo o que ten que ver co Samaín, etc. A nosa biblioteca cambiou radicalmente coa obtención do Plan B no ano 2015 e 2016. Supuxo moitos cambios, claro, cambios no orzamento, obviamente, que tuvemos máis medios a partir de aí. E a verdade é que tuvemos moita sorte, e agora xa paso a falar do segundo punto, polo apoio das últimas 4 directivas que houve no centro, que fixeron unha aposta moi evidente, dende sempre, pola biblioteca. E claro, isto, como todos sabedes, é moi relevante e ás veces absolutamente esencial. E como? Pois de moitas maneiras, ás veces, por exemplo, outorgando certas horas semanais á coordinadora, que son eu, xa dende o ano pasado, e a anterior coordinadora, que está aquí na sala entre nós, que, por exemplo, facilitaron que a antecesora no cargo da coordinación da biblioteca pois coincidira nunha hora o curso pasado comigo. Entón, eso fixo que, digamos, me transferira os seus coñecementos e me axudara moito para empezar a introducirme neste mundo das bibliotecas, etc. E iso, claro, en gran medida, bueno, a parte de verlo a ela e de toda a súa amabilidade e xenerosidade, a Sandra Villar, que non a estou vendo, pero mellor, porque non emociono-me, a parte de ter que darlle as gracias a Sandra, tería que darlle as gracias ao equipo directivo que fixo, porque coincidiramos nesa hora, porque ela me axudase, me abrise os ollos do que é unha biblioteca escolar, etc. Entón, bueno, estou dicindo algo obvio, pero o apoio das directivas é esencial. E fixo tamén que a biblioteca se convertira no noso centro e así digamos que escollín o título para esta intervención como se convertira no eixo dinamizador de todo o noso centro de ensinanza.
E no equipo de biblioteca escolar actual, neste curso, somos 4 persoas de primaria e 9 de secundaria. Entón, afortunadamente, estamos medrando con respecto ao ano pasado en número e en horas dedicadas á biblioteca escolar, o cal é estupendo. E sobre todo, eu queríalles salientar que somos un equipo multidisciplinar, o que decía Covadonga que era tan importante, non? Que ás veces as bibliotecas están coordinadas e lideradas só por xente de humanidades e non pode pasar en pleno século XXI, non? Temos que estar todos aí engarzados e traballando en común, porque esa vai ser a clave de todo. E nos, no noso caso, xuntámonos de maneira mensual. E todos os cursos, ao inicio de curso, temos unha xornada o que eu chamo xornada de formación inicial, que é o momento no que eu como coordinadora contolle un pouco aos membros do equipo da biblioteca dende as cousas máis pragmáticas de como funciona o Meiga, non? Este programa no que facemos os rexistros dos libros, facemos o máis importante, que son os préstamos e os empréstitos, a cousas tamén da organización da biblioteca, non? Como está distribuída, etc. Entón, isto é, como todos os cursos, facemos isto. Que sexamos un equipo multidisciplinar e plurilingüe tamén, porque tamén temos aí metida, por exemplo, a profe de inglés, etc., profe de galego, eu como lingua castelá, etc., pois fai que, entre outros produtos, saquemos todos os trimestres dúas guías de lectura, unha para primaria e outra para secundaria, en donde expoñemos, recomendamos produtos multidisciplinares e plurilingües, é dicir, non só libros, senón ás veces pelis, música, etc., non só en galego, senón tamén en español, en inglés, en francés, que tamén é a outra lingua do centro, etc. E non só tamén sobre libros de ficción, que tamén é algo moi típico das persoas de humanidades, que sempre estamos pensando, perdón, teño que beber, sempre estamos pensando máis ben en literatura, en libros de ficción, pero é tamén moi importante, desde a asesoría sempre nos recordan isto, que temos que ampliar sempre o fondo tamén con libros de non ficción, etc. Como conseguimos isto? Gracias a ter un equipo de biblioteca multidisciplinar, porque ao mellor, claro, se fora por min, por exemplo, eu son especialista no teatro español do século de ouro, entón estaría barrendo sempre para casa, libros sobre Lope, libros sobre Calderón, o mundo é máis amplio que este, co barroco, que xa ademais xa ten moitos anos. E a nosa biblioteca escolar é un fervedoiro, sobre todo nos recreos. Só temos un recreo na mañán de 20 minutos, entón é un momento de máximo traballo na biblioteca, cando os rapaces veñen coller libros, devolver libros, e cando tamén o noso voluntariado realiza as tarefas de axúdannos no etiquetado de libros, tamén ás veces no mobiliario, en confeccionar, en realizar o propio algún dos mobles que temos na sala de lectura de secundaria, etc. É un voluntariado moi activo, moi maker, no sentido de que eles mesmos forman parte da biblioteca, construen cousas, como xe nos decía esta mañán Javier Pérez Iglesias, que era sempre moi importante en toda a biblioteca implicar o usuario. Nós creo que aquí, nesta biblioteca, conseguímolo, gracias ao programa do voluntariado. Temos tamén, todos os cursos, como se fai noutras bibliotecas do Plan B, a xornada inicial de formación, formamos a rapazada que ven de primeiro da ESO, forman os maiores, os de cuarto da ESO, explicándolle como funciona a biblioteca, cales son os programas principais que temos, e, por suposto, asígnaselle, dáselle o carné da biblioteca escolar. E, como lles decía, o noso programa de voluntariado, tanto en primaria como secundaria, é moi importante. Axúdanos a un montón de cousas e, sobre todo, o obxectivo número 1 é que eles se sintan como que forman parte da biblioteca. Iso é o máis esencial. Como, por exemplo, ese palé que vedes aí tan colorido, con colores medio mariñeiros, eso fixeron eles, pintaron eles unha mañán. Entón, eles encantados, ademais, entón é unha maneira de implicar o voluntariado en distintas tarefas. Tamén participan, son o grupo de alumnado que máis participa dentro do noso programa de Radio na Biblio, etc.
E agora, bueno, queríamos falar un chisquiño da hora de ler, porque así mo dixo, mo aconsellaron, mo dixeron dende a asesoría da biblioteca. A nosa hora de ler funciona dende o curso 2013 a 2014. En primaria consiste en adicar 20 minutos despois do recreo todos os días á lectura silenciosa e individual, e en secundaria o mesmo, pero imos rotando de día, para que non sempre o mesmo profesor se lle quite, entre comillas, a súa hora de docencia, non? Que é unha maneira máis ou menos salomónica de poder facer esta hora de ler, que claro, por suposto que é tamén outro logro da dirección, que se faga esta hora de ler, que se cumple esta hora de ler, e cúmplese, dende logo. No noso centro é algo sagrado dende xa hai moito tempo, dende este curso 2013-2014. Arrincamos sempre todas as horas de ler todos os cursos. A primeira hora de ler foi o 24 de setembro, pois o 24 de setembro comezamos con estas caixas que preparamos, o equipo de biblioteca prepara para cada curso académico unha escolma de libros, un pouco pensando nos intereses dos rapaces, e despois esta caixa pois vai atendendo ou non aos intereses dos rapaces, é dicir que se non lle gusta o que hai dentro da caixa, os libros que hai dentro da caixa, pois na hora de ler, sempre hai un profe de garda na biblioteca, pois cambia o libro que teña por outro. Pero digamos que as caixas son unha maneira de arrincar o curso seleccionando unhas cantas lecturas, non? Pensando no perfil dos lectores. E isto, claro, nós temos a sorte de que conocemos moi ben ao noso alumnado, pero bueno, podese facer unha selección en xeral, non? Pensando máis ou menos na idade dos rapaces que compoñen primeiro de ESO, segundo, terceiro, en fin. E sempre publicitamos en distintos lugares do centro, aquí, bueno, co calendario, nunha das fotos de abaixo, co propio calendario da hora de ler, e despois cun anuncio específico na sala de profesores. Sempre publicitamos moito esta hora de ler, para que todo o mundo sexa consciente de mañán a primeira hai a hora de ler, o sea, que todo o mundo que traia o libro da casa, ou que o vai a coller antes á biblioteca, ou se é que non lle gusta o que hai na caixa que preparamos para a aula, etc. E despois, unha das cousas quizáis así innovadoras que facemos é que na hora de ler sempre poñemos a grabación de algún programa de radio. Como nos adiantaba aquí Chelo, nos concederonos este programa de radio na Biblio, entón nos primeiros minutos de cada hora de ler sempre poñemos un podcast, unha grabación que se fixera, a veces con recomendacións de libros, outras veces recomendación de películas, etc. A veces con novas, mesmamente do propio centro, etc. Vou vos poñer solamente uns segundiños deste, a ver se nos funciona. Sí, este é o comezo dun dos nosos... Hello, bonjour, hola, konnichiwa. Hoxe, na sección de Recomenda, vimos falar dun xénero moi importante do cómic. Nada menos que o manga. E explicaramos en que consiste, despois recomendaremos un manga. Como ben dixo a miña compañeira Celia, hoxe falaremos do manga. O manga é a palabra que se utiliza para designar o cómic en Xapón. Ven dos kanjis ou tipos de palabras e sílabas, man, que significa informal, e ga, que quere dicir debuxo. Este tipo de xénero comezou a comercializarse en 1860 e volvíose desde un principio moi popular entre os xaponeses. Unha peculiaridade do manga é que se lê do revés, é dicir... Bueno, só unha mostra, non, de como sería, por exemplo, eses primeiros minutos da hora de ler, aquí cunha recomendación, en fin, falando dun xénero moi concreto que lles apasiona precisamente a estas tres voluntarias que fixeron este programa, como é o manga. Bueno, xa comprobastes que aínda temos algúns problemas técnicos, porque os docentes necesitamos aquí moita formación aínda técnica, sobre todo no que a min respecta, no? Que quizás a música está demasiado alta e a voz das nenas quizá un pouco baixa, en fin, hai moito que aprender aínda. Non, de novo non. Hello. Seguinte. Aí está. E agora, queríamos falar un pouco da propia dinamización lectora, non? Que é a parte potente da nosa biblioteca, sobre todo de certas actividades relevantes que teñen que ver coa dinamización, co fomento da lectura, por dicilo así, de certas rutinas establecidas, de certas actividades que sabemos que funcionan entre o alumnado,
que lles gustan e que máis ou menos imos repetindo con certas variacións curso tras curso. Por exemplo, o concurso literario e artístico do Samaín, este ano convocamos un concurso que tiña que ver con, bueno, medio artístico, medio literario, non? De facer unha ilustración e un microrelato de terror, e saiu moi ben, houve, bueno, bastante participación entre o alumnado, e tamén o abrimos ás 4 linguas do centro. Como somos un centro plurilingüe, sempre intentamos e animamos aos rapaces e tamén ás docentes das linguas estranxeiras para que haxa, alo menos, algunha proposta de cada lingua, non? E saiu ben, os rapaces sempre, claro, non todos participan, pero isto pasa con todo, non? Evidentemente, non se pode, ás veces hai, digamos, actividades nas que sí conseguimos involucrar a maioría, outras non, claro, hai que ir probando, non? Hoxe encantoume esa, digamos, máxima coa que Javier Pérez remataba a súa conferencia, que non hai, nas bibliotecas sempre hai dúbidas, non? Se non hai dúbidas, non hai bibliotecas, pois hai que ir probando, ensaio e error, en fin. Outra actividade que facemos con certa frecuencia é un certame de banda deseñada sobre a biografía do autor que se festexa, que se celebre o Día das Letras Galegas, o curso pasado, por exemplo, María Victoria Moreno. Entón, tamén tuvemos bastante participación e saíron cousas e produtos artísticos moi chulos. Como, por exemplo, vedes esa banda deseñada, bueno, que aquí sí que non foi sobre a vida da autora, senón sobre un dos seus relatos, non? Pan con chocolate. E tamén tivemos participación. No outro certame que vos contei neste, foron certames abertos tamén aos últimos cursos de primaria. Hai veces que facemos cousas máis enfocadas só a secundaria, outras veces tamén a primaria, non? Como somos un CPI, pois obviamente traballamos de maneira conxunta. E esta é outra actividade superpotente que se fai entre primaria e secundaria, que son os apadriñamentos lectores, que normalmente facémolos o día de alrededor da Semana do Libro, do 23 de abril, e que funcionan moi ben. Ás veces, bueno, algúns rapaces máis maiores da ESO son un pouco reticentes. Que rollo, como? Hai que traer unha toalla, hai que traer un libro para os pequenos. Pero despois, ao final, o que máis é o que menos, véselle con certa tenrura, bueno, vai saindo, gusta, ao final acaba gustando. É moi curioso ver que ás veces é o rapaz pequeno o que lee ao maior, claro, que cada vez se volve máis vago, é como, bueno, pero supoño que frecuente, o ser humano adolescente é outro usuario da biblioteca distinto con certas. Despois, nesa foto máis pequeniña que vedes aí é o que nos anticipaba Chelo do kamishibai, o uso do kamishibai. Algúnas rapazas que forman parte do voluntariado da biblioteca foron a un curso de primaria, ahora non lembro cal sería, cal era contarlles pois Imagine, o conto Imagine era bilingüe, inglés-galego, aos rapaces máis pequeniños, que tamén tuvo moito éxito e gustoulles moito. E despois tamén funcionamos moito, a través dos certames, etc., a través das exposicións, porque ao fin e ao cabo toda a biblioteca ten como obxectivo activar, hoxe tamén o decía, insistía Javier niso, activar o fondo, que se coñeza o fondo que temos, non? Entón, facemos moitas exposicións ao longo do curso, a veces máis ligadas a efemérides, outras veces son exposicións que van xurdindo, que van vencellando un e outros departamentos, como, por exemplo, esta exposición das matemáticas, ciencias e artes na obra de Dalí. Nas exposicións, teño que dicir que nos axuda moito o voluntariado da biblioteca, que llevamos asignando tarefas, a veces tarefas artísticas que lles encantan, como, por exemplo, facer letras, en fin, desde as cousas máis artísticas e máis de tocar, a tamén cousas nas que, en fin, tarefas nas que hai que aportar máis. Que máis conto de aquí? Esta é outra exposición que fixemos o curso pasado de libros pop-up, que dou lugar despois, xusto antes de Nadal, fixamos un concurso de postais de Nadal que tiñan que ser pop-up, que gañou a postal de aí, que está na foto de enriba, dunha rapaza de terceiro da ESO, que é moi artista, e que tamén foi unha exposición que gustou, que foi moi inspiradora, que axudou a que logo os rapaces se animaran a participar nese certame. Escribimos tamén moi a miúdo no mes de xaneiro para celebrar o Día da Paz, haikus ou haikus, nunca sei como se pronuncia esta palabra, perdonádeme,
os haikus para a paz, que tamén, claro, isto que implica que moitas veces, digamos, se involucren certos profes, non? Aquí os profesores e as profesoras de lingua, non? Que simplemente con adicar unha sesión da súa materia pois poden, en fin, axudar e contribuir á biblioteca, non? A que se mova e a que haxa propostas, por exemplo, para unha exposición e para un concurso. Aquí temos un mapa de mulleres galegas que fixeron en primaria, tamén ao longo de todo o curso. Aquí aínda non está rematado porque iban como engadindo e vencellando a foto da científica ou, bueno, do persoeiro que fora feminino sempre, é o concello no que naciu. Esta exposición foi moi curiosa, Profe, que é un Wallman, exposición de tecnoloxía antigua que xurdiu porque a profesora de galego aquí presente, Sandra Villar, antecesora na coordinación da biblioteca, lendo un relato, non me lembro de quen, un alumno ou alumna, lle preguntou: profe, que é un Wallman? Acabo de ler esta, que é? Entón ela, inspirouse para dicirme logo a min, a dicirnos a todo o equipo de biblioteca: creo que podíamos facer unha exposición de tecnoloxía antiga, se cada un aportamos algo, porque vexo que certo léxico e certos aparellos que para nós son, sabemos o que son, eles xa non, non? E tamén esta outra exposición foi feita o ano pasado para celebrar, no mes do libro, non? En abril, películas que son de libro, que tamén dou moito de sí. Esta é unha exposición de xuño para celebrar o Día Mundial dos Océanos, tamén na que axudou moito o voluntariado da biblioteca. Tamén en xuño fixemos esta escolma de libros que tiña a Biblio para celebrar o día LGTB e etc. Bueno, como vedes, claro, dependendo, xa vedes un pouco polas fotos e polo que vos vou contando, que claro, hai exposicións e hai, digamos, actividades, bueno, un pouquiño máis sofisticadas, outras un pouquiño máis cutres, falando claro. Pero, bueno, digamos que nós sempre intentamos, cos nosos medios, ás veces moi, humildes, co noso enxeño, pois, facer actividades de todo tipo, non? Que involucren, ás veces, a uns, a aqueles rapaces que están máis interesados na arte, en facer algo plástico, outros que están interesados máis no literario. Esa é sempre a nosa intención, non? É sempre con poucos medios. E tampouco sen demasiado traballo, porque esta exposición faise relativamente pronto, simplemente facendo unha escolma, non? do que xa temos na propia biblioteca. E logo tamén nos funcionan moi ben os grafitis. Os grafitis usámolos para celebrar certos días e certos personaxes importantes, non? Como vedes aí, fanos os propios rapaces. Por exemplo, o último que fixemos, agora xusto o día 31, antes do día 1 de decembro, do Día dos Mortos, foi a silueta de Mary Shelley, da autora de Frankenstein, que cumple, como vos saberedes, Frankenstein cumple 200 anos da súa publicación. Entón rendemoslle homenaxe á autora, un pequeno acto no que tamén as alumnas de cuarto de ESO de Artes Escénicas e Danza fixeron unha pequena performance, etc. Entón, isto dos grafitis sempre anima, non? Os rapaces, e ao menos tamén a recoñecer a imaxe, ás veces dos autores e das autoras tamén, etc. E logo, por suposto, a biblioteca é o espazo que acolle todos os eventos que traemos na Semana Cultural e todos os eventos e todos os actos que facemos ao longo do curso. Por exemplo, aquí, como vedes, visitounos o mes de maio do curso pasado Ledicia Costas, a través do programa moi interesante que vos dicía antes de encontros literarios, subvencionado polo Ministerio, que foi unha actividade moi potente na que se involucrou a todos os cursos da ESO e que gustou moito, e no que o papel do voluntariado foi moi relevante, porque presentou a Ledicia Costas, e fixolle logo unha entrevista na radio, como vemos aí nunha das fotos, etc. Tamén veu visitarnos, entre outras, aquí, claro, só traigo aquí unha escolma da escolma. Veu visitarnos tamén esta interesante investigadora da Universidade da Coruña, Cristina López Villar, que sabe moito sobre a historia do deporte e sobre as mulleres deportistas de Galicia, que tamén foi unha charla moi inspiradora.
tamén tivemos talleres, viñeron, por exemplo, do Instituto de Ortigueira facer algúns talleres e obradoiros sobre medio ambiente, sobre robótica, que foi, digamos, foron actividades precursoras do Club de Ciencias, co que arrancamos este ano, etc. Tivemos tamén un taller de papiroflexia e, como dicía, a biblioteca sempre acolle todas as actividades da Semana Cultural, moi importante. Bueno, estoume deixando de lado, aquí que teño presente a responsable do Club de Lectura, o Club de Lectura. Que claro, hoxe non falei dele especificamente, pero temos un club de lectura na biblioteca, tamén moi potente, este ano ten moitísimos clientes, entre comillas, moitos usuarios, están moi animados, de feito a coordinadora viuse forzada a facer 2 grupos, entón somos unha biblioteca moi activa, e sen moitísimos recursos, pero digamos que os que temos intentamos empregalos e botarlle moita imaginación, e ir probando, claro. E outra cousa que nos funciona moi ben son certos premios, bueno, a parte dos certames que vos contei, outros máis, eses eran só un exemplo, e tamén sempre facemos o premio á lectora do curso, neste caso era unha rapaza, o curso pasado que levou este premio, facemos un pequeno acto, non? Ela colleuno moi por sorpresa, e, bueno, eu creo que gustou, non? Como moi, os rapaces estaban moi expectantes este día, que era además o último día de curso, etcétera. E logo, este casi último punto, a visibilidade e a difusión, pois, basicamente aquí quería contar que a visibilidade e difusión da biblioteca facémola a través de, bueno, por suposto, tendo actualizada a páxina web, que como todos sabedes, sobre todo os que estades no marco do Plan B, que é super importante para logo facer a memoria, non? Eses días nos que estamos alá moi atarefados, e hai que facer a memoria do Plan B, pois recurrir á páxina web, ter todo ordenado cronolóxicamente, pois é de moita axuda, non? Entón, imos actualizando a páxina web e despois utilizamos 2 redes sociais. Este ano incorporamos o Instagram, xa tiñamos o ano pasado o Twitter, pero incorporamos o Instagram porque, claro, démonos conta que o Twitter non nos seguían moitos rapaces, e o Instagram sí. Entón, aí imos colgando pois as novidades que nos van chegando de fondos da biblioteca, algunha foto das actividades que facemos, etc. E tamén puxemos este ano este curso unha pantalla na entrada, que tamén ainda non empezamos a usar, pero que empezaremos puxámola como nas liñas prioritarias deste ano, non? De cousas pragmáticas que imos facer este ano. Puxamos unha pantalla na entrada do instituto, en donde tamén haberá sempre avisos e fotos das actividades que imos facendo. E logo, o que vos dicía ao comezo, non? Que a visibilidade tamén facémola a través da publicación de 2 guías de lectura por trimestre, sempre guías plurilingües e multidisciplinares, que ás veces tamén veñen conxuntamente con algún tríptico. Neste caso, o último tríptico que entregamos foi o curso pasado, que se centraba en consellos para aprender idiomas en familia. Agora estamos pensando en facer outro tríptico agora no segundo trimestre de consellos para estudar, cousas que parecen como, oh Dios mío, hai que decir isto? Sí, hai que dicilo, o sea, bueno, hai que dar recomendacións, non? Pode ser positivo, recomendacións de como estudar, como sobreliñar, como, en fin, cousas pragmáticas que poden ser de moita axuda conxuntamente con estas guías de lectura. E, bueno, en conclusión, a nosa biblioteca é máis unha biblioteca quizáis máis creativa, máis artística. Por que? Bueno, polo que dicía ao comezo, quizá, aínda que somos un equipo multidisciplinar, pois quizáis a maioría dos que compoñemos ese equipo, sobre todo ata agora, fomos xente máis de humanidades, agora incorporáronse pois as 2 docentes que temos de matemáticas, o profesor de educación física, física e química, en fin, outros perfiles de docentes que van facer que a nosa biblioteca camiñe máis a ser unha biblioteca tamén científica, non? E máis maker tamén, non? Espero que o consigamos, e tamén co club de lectura, non? Que a importancia que a partir deste ano vai ter o club de lectura ligado e vencellado á biblioteca. E tamén temos a intención de convertirnos digamos, estamos no camiño de facer tamén algún proxecto integrado de centro. A iso tamén lle damos moita importancia.
En fin, o que vos decía antes, que dende a nosa perspectiva, dende a dinamización e o fomento da lectura, facemos moitas actividades ao longo de todo o curso. Esta só foi unha mostra moi pequeniña, e con poucos recursos, non? Onde o propósito sempre é o de sempre en toda a biblioteca, o que vos decía antes, de dar a coñecer o fondo, activar o fondo, e no fondo, valga a redundancia, no fondo tamén cambiar o xeito de dar as clases dunha maneira máis dinámica, involucrando o equipo de biblioteca, facendo actividades distintas que, por suposto, tamén teñen que ver cos propios contidos de todas as materias, non? Entón, todos os docentes nos retroalimentamos e traballamos en conxunto. Ese é un pouco o fin, non? De toda a biblioteca. E agora, gustaríame teño tempo para poñer...